que é hora, non? É hora. Que tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Estamos aquí outra vez máis cociñando. Porque non nos cansamos de cociñar. É programa 1016 do Voltas co Prato. Quen contaba? Hai 1016 días. No, días non, moitos máis. Pero bueno, hai 1016 programas que íbamos chegar ata aquí. Pois aquí estamos, seguídenos como sempre en @Voltas co Prato, porque aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E este programa faise grazas a dúas persoas que son maravillosas. Neste caso, son, vamos, espectaculares. Vamos a recibir con fortísimo aplauso a Xoan Camixeiras, Begoña Vázquez, aplauso por eles. Xoanqui, Begoña, Xoanqui, a última vez que vos enfrontastes neste plató, gañou Xoanqui, Begoña. Sí, sí. Bueno, non, tampouco é unha desgracia, sí. Vendeu un pouco como unha desgracia, verdad? Foi en plan, sí, que me gane este, verdad? Pegou cámara, fixo aquí unha chuleta, un filete... Foi un pouco así, Foi un pouco... Ahora pide disculpas. Perdón. No, pide, pon, aí está. Dádemos unha aperta. Querémonos moito. No fondo, sabedes que está pensando que merecía ganar ela. Conocendo a... Está pensando a... No fondo, na línea de flotación. No fondo, non che dixemos nada. Vamos. Non, teño unha fama, menuda fama me pos. Muller, eu que sei. Cha, voute triturar nesta maquinuxa. Xanqui, como estás? Moi ben. Encantado de estar aquí. Estás preparado para loitar por amarrar outra vez a vitória? Para volver a gañar. A ver, hai que vir así. Non teña voz. Claro. Hai que dicir que Xoanqui veu aquí moitísimas veces e houve un tempo no que botou moito tempo perdendo. Agora está ao principio, que non... Sí. Non me acordo. É verdad. Ostras, que vi? Pasaba... No, a min dicíame a directora, dicíame Inés. Dábanos pena. Dicíame Inés. Hubo unha que 5 seguidos, Sí. Cuidado, Agarrei o tirón de pam, Escoita, chegei a media. Dicíame a directora dicíame, Conta. están os fillos fastidiados. Vai a ver que poñerlle solución a isto. Que faja piruletas, especial cativo. Vaya, pero afortunadamente Xoanqui xa gaña neste programa tamén, así que hoxe imos cociñar a ver que nos trae fita de huevo. Hola, Costa. Son fita e son de bueu. Ahora que estamos no verano, a mí gustaríame probar unhas ensaladas de legumes, porque como nós temos tantas legumes na finca, pois gustaríame varias maneiras de facer unha ensalada. Así que, a ver, si me preparades unha ensalada para poder facer eu. Gracias. Si yo te bajara el sol, segurito te quemabas. A mi idea era bailar, Seguro que te quedabas. Si te llevé luna y miel, mis energías gastaba. Mejor no te bajo el sol ni te llevo a Nueva York pa' que no te pase nada. Mejor no te bajo el sol. Bueno, falamos de legumes, por favor, párame isto. Claro, porque engancha, Teño unha pregunta, xa que falamos de legumes, sabemos o que son as legumes? Begoña. Eu, se sei o que son os legumes. Sabes o que son as Eu legumes? plantei. Pero sabes o que son? Os que están na vaina. Estáche dicindo que estou escoitando eu tamén. Que me estás escoitando? Non estás escoitando? Escoitando Mentiroso. de que... Estáche dicindo. Que son? Pois os guisantes, as fabas, correcto. os garabanzos... Eu entereime hoxe... Os cacahuetes... Eso. E sabes que hai cacahuete nacional en Valencia? Que hai un cacahuete pequeniño que está buenísimo. Pero que é un cacahuete, o sea, da península, o dalí. Sí, Teiri. Sí. Non teño ni idea. Sí, dos valencianos. Bueno, que claro, nós aquí, si falamos de legumes, que pensamos? Fabas, lentellas, Sí. garabanzos, pero Tú cacahuetes... debulláchelas algunha vez? Moitísimas veces, eso sí que o fixe moitas veces, Begoña. Despois de secar as aceite, sabes, e pisalas. Sí, sei o que é. Meca, como se meten entre os Eu pregunto pés. se sabías tú. Meca, si o sei. Buah, de pequeno E moitas non veces. días cos pés dernudos? E Xoanqui. Pois clávanse, Ostras, no, facíamolo calzos, sí, calcetines? calzados con calcetín, eso sí que non me acorda. A ver, que vamos cociñar, veña? Pafita, a ver, que vai ser? Eu fabas. E xa debulladas. Vale. Xa cocidas, vamos a facer unha ensalada morna de fabas con polvo. ¡Oh! Con un trucazo de donde facamos o aliño. O aliño é donde está o truco. Está guai que sexa Sí, morna, está moi porque non guai. sei se viste esa fita que estaba na praia. Sí, Estaba na praia e tranquilamente, relaxada. quente xa. E nós, mentras tanto, aquí. E nós aquí. Ensalada morna con polvo. Con polvo, sí. De Unha fabas, ensalada moi sinxela, sí, con polvo. Con Vale. un truco no aliño, que é donde vai o...
di o título detrás do programa Presume de legumes, e nós hoxe no programa, evidentemente, vamos presumir de legumes. El fai unhas fabas con polvo. Begoña, A mí non me chegou o polvo e comprei polo. E vou facer a ensalada con garabanzo, porque a mí a fava non me... no, Teño aí unha pequena rifa con elas. é certo, non é moi amiga da faba. Da. A faba máis ela levanse mal. Non se levan mal, non se queren levar. Pero que pasou? Atrajoaste algunha vez con a faba? Non me enrollan. Non te enrollas? Non. Houve unha profesora no colegio que me os obligou a comer así moitas veces e agora dixen, xa. non como máis. Que odias máis, a faba ou a profesora esa? A profesora. Moito, ademais. A ver. Mira, ensalada morna tamén, porque teño que vir a por todas, entón dixen, por vou copiar a Xoan. Entón, ensalada morna de garabanzo e vamos facer ca peituga de polo, vamos facer unha tempuriña así con auga, con gas, apto para celíacos, que moitas veces dicen... Moi ben, está guai. Que podemos facer por celíacos? Pois mira, Está vamos guai. facer unha tempura superchula con garabanzo e con arroz e co polo. Perfecto. Vale. Quen quere empezar comigo? Non sei. Begoña, vale, che. Por veña, vente. Por veña, señores, cociñamos fabas, imos con Begoña. Legumes, imos con Begoña. ¿Te gusta el pollo? Te gusta el pollo? Te gusta el pollo. Mira, esta baila, esta baila, que animal, esta baila. Veña, Begoña vai facer unha ensalada de garabanzos, polo, ten por aí remolacha, iso, non? Remolacha. Remolacha, sí. Limón. Por qué? Porque vamos dar aí un tocazo a uns... Tocazo que tes ti. Tocazo, xa verás, tú sí que estás tocazo. Non me piques que sales perdendo, Que muller. Sí, eso está claro, Mira. Contigo sabe perder. Mira como lle saca este fiño que ten aquí a peituga. Ostras. Sácase Pero hai así, que ter forza aí, No, hai que ter maña. Sí, xa vexo. Mira, xa sale. Ves, Entón- acabades de flipar, acaba o público de fazer mira, dadelle un aplauso que merece, Grazie. Acaba de quedar parvo o público mirando para ela, normal, moi ben, Begoña. É todo un artista. Sí. Moi ben. Non o dixen antes e que digo agora que a xente, pois, por favor, que nos chame ao 881-3655-36. Ese é o teléfono do noso programa do Voltas co Prato, vai aparecer aí o tedes, así que chamádenos, por favor, porque recordade que repartimos cartiños, xa vai haber 50 euriños e, ademais, se tedes algunha pregunta, a algún saúdo que facer, a algún familiar que lle queredes pedir a herdanza, aquí, na Televisión de Galicia. A mí me falta unha herdanza agora. Ai, agora sí, Pero sin deudas, unha herdanza boa, Sí, destas sí. de heredar. Os cartos. Cartos, sí, que ahora teño que pagar o restaurante, pero como fago? Ti nin sequera queres propiedades. No, é o diñeiro. Ti o carto. É o diñeiro, o resto nada. Exactamente. O sea que... Non vos eche querer moito a ela, porque igual a carteira... rac. Igual as carteiras voan con Begoña, ahora. Bueno, veña, receita, venga. Mira, vamos a facer ao polo un mariñado. Oh, Baila que un rico. pouco esta rico. tábua. Vamos alá. Vale. Vámoslo cortar. Vamos a botar un pouquiño de sal. Un pouquiño de coandros para facela así moi fresquiña, vale? Ah. E vámoslo mariñar cun pouquiño de lima e un pouquiño de... Limón tamén, ou non? Sí, de limón, moi ben. Oh. Porque o tiño ao lado, sou pécholo, non? Home, claro, vino. Moi ben. Cejo non estou, por sorte. Así que... Menos mal. Pois ben normal, tamén. Entón, sal, Sal, lima, lima limón e un pouquiño de coandro. Vamos a e cortar un así un pouquinho de cachiño. coandro. Aí. O cítrico Apolo quedalle de maravilla, vale? Vale. Vai. Mira que pedazo de limón, Wow, é enorme, Eu é que limón teño moito Cuidado. na casa, Nos, a desgracia de Liga... Begoña, saltou mollo! É broma, pero mira como quedaches, No, quedé Viches? contenta. Buah. Dixeron outro día, tens que meter máis con cañotes. Digo, é verdad? Máis? Máis. Sí, ainda máis. No, Jaime, no. Non se ten que meter nada conmigo máis. Veña, vamos coller estes cuandriños aquí que temos. Curiosos, O carromático. Tac, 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 tac. E listo, xa está. E agora Está pasada de voltas. hai que cortar, no. Que vos estar? Estou contenta e cansada ao mesmo tempo. Isto vai estar moi boa, porque eu sí que é verdade que o cítrico sí quedalle ben ao polo, Quedalle moi ben. Sí. Mira, podémolo deixar, isto estaría guai, deixalo toda Na neveira. neveira, toda a noite. Vale. Filmámolo e deixámolo na neveira toda a noite. Pero Vale. neste caso non vai ser. Neste caso non vai ser porque isto é... O que ten a cociña en tempo real. Exacto. Que vai así. Que vai rápido. Vamos a deixar aquí a Begoña e imos con Xoan Quimeixeiras, o que derrotou a Begoña. Do Carballiño, Efectivamente, duro, unha vez. nin blandiño. Non nos podemos A mirar ver, toda. o señor de Vitoria. Amén.
Como estás? Pois moi ben. Vexo que tes aí polvo, fabas... Teño polvo, mira, botei... Ensalada morna. Botei aquí as fabas. Vale. Aquí o truco é... Fabas que xa están cocidas ou eran de conserva? As de conserva están cocidas. Bueno, xa, Entón- Digo, se as cociches ti ou se eran de conserva. Eran de conserva. Sí, Vale. pero esta muller, por Dios, que non, se ten fabas na horta, non... Que as cocinera claro, dun día claro. para outro, que xa sabe perfectamente como facer, deixar a remollo. El ten Pero que... se é fresca, non. Tens que meter comigo, como Begoña veu que tal, e xa ten que tamén darme caña. Non me botei contigo. Veña, Mira, va. ahora, botamos as fabas. O Sí. que fixen é asar lixeiramente un pemento, bueno, lixeiramente, o suficiente para que quede ao dente, sabes? Que non quede moi blandiño, para que non se desfaga. Entonces, así nos dá para poder cortalo, así en cuadradiños, e que quede moito máis suave. Pero que, ademais, co asado ese do pemento, o que fixemos foi asar un par de allos, tamén casamos. Isto, mira, así non air fryer, porque un pemento solo paga a pena. 15 minutos, 180 grados, a tapas despois para podelo pelar ben, e tes todo perfectamente asado, Non, se queres un poquinho máis asado, lle cargas 5 minutos máis e punto, e nada. Rula máis. ben a air fryer, Sabes que, A para mí... fritideira de aire. Eu o fogo para forrar, porque a veces non vas a encender o forno grande por un É pemento. certo, é certo, é certo. Entón, moitas veces, pois... Non está nada mal a fritideira de aire, a verdade é que... No, a mí sálvame. Está para guai, esas aquí un día cociñamos con elas. Ti estabas o día que cociñamos con elas, No, ou non? no. Cociñamos un día con un par de fritideiras de aire aquí. Sí. Mola un montón, saen receitas moi chulas, moi Sempre, interesantes. recetas moi Sí, chulas, sí, sí, claro. sí, a verdade que Ademais, sí. oye, pois eu que teño os castivos, que queres que che diga? Sí. Para mí é un alivio, porque Sí, sí, sí. non collen aceites ni nada, sabes? Entonces é moito máis seguro. Bueno, mira, botamos un cogombriño, Vale. unhos cogombriños en vinagre, encurtidos. Oh, que ricos. A min encantanme, vale? E despois tamén unhos tomates, despois sigo cortando algún máis, pero é para que vexades. Vai meter tamén tomates. Vou Vale, meter aceitunas, olivas. olivas, Sí. estas con sabor a anchoa, a min encántame, porque ademais Ai, ai, ai. pégalle moi ben co polvo, e tomates cereixa, que estos, pois depende, este, mira, casi pode ir así pola mitad, Son moi pequenos, son moi pequenos, pero mola. Estabas Entón, cortando polo chiste, pero son pequenos. No, sí. Bueno, a ver, pola mitad de sí. Pero a ver que son cereixas, son moi Son máis gordillos. grandes. Eu tiña, na cabeza tiña pensado cortarlos en cuartos, sabes? Vale. Pero vamos, se non eso como valoramos. E se non collemos o tomate da horta non ten por que ser cereixa e o cortamos en anaquiños. Teño unha pregunta. Co polvo que quero facer, vale pasar pola tixola? Efectivamente, Vale. o polvo, que teño aquí un polviño pequeno, o que vou facer, se vedes, separei os raxos, a parte gorda, ao longo, pola metade. Entonces isto, vamos marcalos tú. Que rico. Mira, leva xa o número 3 desde que empezamos o programa, Vale. para que o ferro este Pouquinho a ben quente, sabe? E cando quede ben quente é cando sacamos o que chaman o mallar, que é o torradiño A costriña esa. A esa. costriña esa, porque despois con un chisquiño de auga recuperamos e xunto co asado dos pementos, un aceite de oliva e o desglasado desta tixola é como vamos a formar o aliño. Ten un plan! Teño un plan, un moi bo Para plan. volver a gañar, Moi bo plan. Veremos se o Vou plan... deixar aquí, Veremos se o plan lle gusta tamén á nosa convidada para aí- que vou pedir un fortísimo aplauso, aí está porque o hoxe chollo. temos con nós a Fita de Boa. Un aplauso para ela! Hola, Fita! Hola, Fita! Vente por aquí. Hola, Que boa tal, como tarde. estás? Moi ben, Benvida, moi gracias. Que tal todo? A vida ben, en xeral? Moi ben, estupendamente. Algo que queires comentar? Alguén que queira saludar? Pois sí, a miña familia, os meus netos e os meus bisnetos e os meus fillos. Tes bisnetos? Sí. Ostras, Unha de 6 anos, outro de 4 e outro de 5. Ostras! Sí, Estamos diante dunha super bisaboa, Sí, señor, unha bisabuela. Que forte. É moi orgullosa. Home, claro que ten que ser, ten que Ole, ser. mira, Pois mira, mira. vamos facer ensaladas, a ver se te gustan os bisnetos. Vamos ver. Bueno, pode ser que lle guste, Vamos ver, sí. vamos con Begoña Vázquez, arrímate por A favor ver, aquí. Begoña, Pois, que benvida. tal? Moi ben. Que Moi tal? ben, aquí Ostras, estamos. que pasada, Moi ben, estupendamente, que te sigo Bueno, muchísimo. garbanzos. Gustan os garbanzos? Sí, gustan os garbanzos. Gústame todos os legumes, Polo Sí. e remolacha. Bueno. Que tal te levas que remolacha? Coa remelocha leva ben, co polo non tan ben, pero bueno. Begoña non quixo gastar. É un acerto. Non quixo gastar no polvo. No, Porque claro, como ten que pagar o restaurante. Nada, botelle non limón. quixo. Botelle limón non parece polo, parece rape. Bueno, se fuera de rap era millor, ves? Home, claro, pero o rape vai carísimo, ai, Dios Oh, mío. mira, dimo a mí. É rapolo, 45 rapolo, por aí, é anda rapolo. 45 kilos por aí, Que vamos, ¿Cómo anda? Na miña plaza non... Sin cabeza? Ai, sin cabeza sí. Con Sí, cabeza por aí pode anda. ser a 12 ou 14 ou así. Bueno, ainda se pode arrimar. Oh, A cabeza non fais sei. moitas cousas tamén do rape, Sí.
Carbochechas están riquísimas, a mí me encanta. sí, eu tamén. Perdón, vades discutir dos prezos do peixe ou podemos falar da A receita? miña operación, o sea, é a miña profesión frustrada. Ser que? Peixeira. En serio? Ai, darías unha... Estás falando cunha placeira. A mí En serio? En serio, unha peixeira de toda a vida. Pois vouche dicir unha cousa, Fita. Dime. Daba unha peixeira esta, Ai, verdad? Pois E mira. mándolle un bico a todas as placeiras do Grove, que son amigas miñas todas. Eu as de bueu. Por veña, aí está. Sala para todas. Saúde para todas, que traballan moitísimo. Vamos, Veña, que moitísimo. sempre teñen un produto chulísimo. Hai que ir ao mercado. Hai que ir ao Hai que ir mercado. ás plazas, ás plazas a Exactamente. comprar, que é onde está o mellor produto. Exacto. Exactamente. Sí, señor. Bego, pois, véndelle o teu mirar como produto. fai. Voy a vender, ahora temos que vender a tope. Claro, Pois agora tens véndeme a tope. Vou facer un hummus de garbanzo Moi ben. para completar a nosa ensalada. Depois vou deixar uns pouquiños garbanzos para decoralos así por arriba, pero vamos facer un hummus rosa. Vale, cun pouquiño de remolacha. Vamos a botarlle aquí un Vai que pouquiño sabe de olor a viña. unha pasta de sésamo que se compra en calquer supermercado, vale? Aí, botamos un pouquiño. Vas Depois facer vamos como- a engadir chisquiño de sal, Vas facer como hummus. claro. Ahora vamos a botar... Oi, aí, Que pasou aí? porque teño que ter Saltouche cuidado. por aí. Que está o aceite quente, bota o limón... Gustalle a nosa bisaboa a fita de bueu Que me gusta iso. hummus. Bueno, Ese bueno é que te encanta, vamos. Ese bueno... a mí ese- gústame todo. Sí, ca, o polo. Iso, O polo. O polo non tanto, pero gústame todo. Teño que comerlo, claro que vou a comer. Quer sí, dicir, tranquilamente. ninguén da familia cando se casou puxo polo na boda, verdad? Ai, bueno, estás a falar de bueu, Ah, bueno, claro, tens razón. Home, a ver. As de Que bueu digo non se eu? fan con polo, Que digo eu? Vamos Bego, alá. para rematar esto, Esto, non? Vale. delicioso, de verdad. Remolacha. Vale. Xa verás vamos a que ben probar. queda. O garbanzo xa cociñado, despois uns cachiños de remolacha, que vamos a aproveitar un pouquiño o xugo. Claro, que en realidad isto vai ser como unha crema de Vai ser, garbanzo. claro, unha cremiña de garbanzo super fresca. Con limón, onde está a tapa? Ah, mira. Aí. Queríame engañar, parecer por fogón, pero non era. Agora vamos a ver. Esa no color. Ai, iso non che vai ir na vida, muller. Vai, vai. Tritureo Vale. cordentes, como dicen por aí. Quen gañará? Un vaso botedor que está medio escarallado ou Begoña Vázquez? Se queredes ver quen gaña... Vai. Que pasa? Botaste moitas de Por agua. convencimiento, Sí, ó. tritureo aunque sea movendo. Por pesada vas gañar, por pesada. Vamos a deixar aquí loitando co vaso batedor, vale? E nós vamos con Xoanqui, vamos con Xoanqui. Ahí está. Ai, mira, Xoanqui. Marcando o polvo. Cuidado que non te salte, No, que esto no, salta sí. moito. Non te preocupes. Aí está. Estou relando un pouquiño de cebola en cru. Ah, Vale, claro. perdón, cebola, de cenoria. De zanahoria. Claro. En cru sí que me gusta moitísimo. Nas ensaladas xa forma parte, aparte do tomate e da cebola. O pulpo xa estaba cocido ou vai así? O polvo, non, xa estaba cocido. Ah, sí. Sí. E Esta é agora, placeira, xa eh. inmediatamente, vamos a marcalo nada máis. Eu así nunca fiz. Interésanos isto, Hostia, ese doradinho. Interésanos que colla este torradiño, vale? Xoanqui, perdona un segundo, Xoanqui. Perdona un segundo. Begoña, vas ben? Sí, maravillosamente ben. Estou a punto dun ataque, non sei nin de que. Non sei que estás facendo, Begoña. Por nada, un hummus en vez de triturado, remexido. Non, seguimos aquí con Xoanqui. E Xoanqui ten un problema. É que Fita. fita é do lugar do polvo. Totalmente. Bueno, muy bien. Totalmente. ¿Cómo ves? Onde hai o mellor polvo? En bueu. Bueno, Exactamente. Veremos que é o que pasa. Ten boa pinta. Temos dúas ensaladas moi distintas, templadas. Entón eu teño que preguntar cal das dúas levarías ti para a túa familia, para os teus bisnetos, para a praia, para levar á praza para a túa xente. A ver, vouche dicir, pos meus bisnetos levaría o de polo, Ah, claro. vale? Pero pa ti no. Ahora, pa min e pa miña xente, a de pulpo. Así Bueno. que as dúas levaría as dúas. Xa, pero tens que levar unha muller. Ai, bueno, pois vamos a mirar cal está mellor. Ah, no? vinagre, Ai, a vinagre. Chisquiño. Vinagre. Vamos a ver. chisquiño. E desglasamos a tixola aí está. O Begoña vinagre está, co pulpo, mima. E agora con isto, máis o asado do pemento, máis aceite de oliva, un chisquiño de sal, é donde vamos a formar o... Vouche dicir aliño. unha cousa. Vale, vai, a ver. Ten boa pinta. Vouche dicir unha cousa, Pita. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores Pementa. porque están pasando mal aquí os dous. Begoña. por suposto. No, ti no, Begoña está noutro plano vital Ai, agora ai, ai. mesmo.
Vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamamos, ben, vale? gracias. Un aplauso para Fita de Bueu, que está con nós no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Bueno, se digo fabas, pensades nunha fabada, correcto. E se digo garabanzos, callos, por exemplo, non? Claro, é así. Pero se dicides ensalada tamén acertades. Fiádevos de min, ó. Ou dos nosos cociñeiros, neste caso. É certo que ata aí ben pouco este invento non nos chistaba moito, pero todo era poñerse. Os galegos somos grandes expertos en legumes. As fabas danse que é unha gloria. E mesmo hai quen lle bota algún rego de garabanzos entre as patacas ou o millo. E ollo que os chícharos tamén son legumes, porque legume é o froito que, ou semente que se desenvolve dentro dunha vaíña, por iso os feixóns, as lentellas ou os cacahuates tamén non son. Así que se sodes de legumes, probade a comelos en frío, que veñen meses quentes e vai vos prestar moito máis do que pensabades. E xa sabedes, se queredes saber das receitas, como sempre estarán en @voltascoprato. Por favor, seguídenos, dádenos amor. Necesito música dramática, algo de tensión, o que sea. Imos ver como se atopa en directo, señoras e señores, agora mesmo Begoña Vázquez. Vamos con ela. Begoña Vázquez. Que? O teu humus, agora mesmo, no Voltas co Prato? Sí. É humus ou non é humus? Casi. É humus casi. Casi humus. Pero mire, vou dicir unha cousa. Este aparato chega a estar na miña cociña, é isto? A patada que lle meto, vamos. Xa non che digo nada onde aparece. No alto da monte. Estás, digamos, un pouco cabreada con material que che demos no programa? Ah, que sí, isto está para tirar. Pero hai que resolver, e agora tuve que usar esta batidora, que tamén a pobre xa... Eso, escoita, esa pasta pola entre dous ladrillos e construís unha casa, É que fixen o restaurante. Isto está boísimo, cañota, non ten nin idea. Mira, nada máis polo apuro que levaches me a descoñar, xa sabes. Sí. Hai balados que non tira ninguén con eso, Sí, home, sí, isto está maravilloso. Mima, Ven chaval. aí, a ver se eres capaz de darlle o botón. No, o problema é sacalo de aquí, non é... Vamos alá, non saques nada. Pero que queres que dé o botón? Espera, quieto, que íbamos a botar un pouco de... Begoña, saltou pa aí o limón, Non che pasa nada, home. No, non che pasa a ti. Bueno, xa estamos. Non seas sensible. Mima, non das esa... Mima, si fai vacío, chaval. Parecen areas destas moviditas, Pero se un humus sabes? é así, ala como queres que sea un humus. Ia. Como é un humus? Mira, Ala, está listo, Eres un mono. Sí, eu creo que si tiras polo chisme do batedor, levántalo, salto. Qué gracioso. Okay. Vamos allá. Fariña de garbanzo. ¿Cómo es? Ahora cando me ¿cómo meto es? contigo, vou me meter, pero de verdad. Vos te echo unha man, A ver, avísame o no, no. Vaya bloque, Cuidado. tío. Teño moita tela para isto. Vaya bloque, tío. En peores feiras teño torre. En peores No, pratos teño toreado. seguro. Mira, auga de... Non me mires, No. Non me mires que hoxe transparente. Aí vai, sal. Ai. Fariña de garbanzo. Pórtate ben, Sí, Non sí. te rías, outra vez. Esto, te rías. Espera, vou intentar centrar. Esto é por rebozado do polo, verdad? Isto é pa o polo, sí. É pa o polo. Menudo polo estar feito tú. Ai, Dios mío, que risa, man. Que día estás sin cucharas de remexer as cousas. Teño... Ven, non me vai... Dicen a directora, 5 minutos, non me vai tempo de dar fritir o polo. Bueno, e vou a riesgo total, Xa non vou dicir nada, claro, enredaches co humus. Enredei co humus porque, claro, o aparello está feito no inferno. Enredaches co humus. Aí vai. Claro. Non dixo unha palabrota, que son No, raro. moi ben, Moi ben, Moi ben. Moi ben, pero en cualquier momento digo, Mira que calor traigo. Vamos alá. Polo mariñado, rebozado en tempura. Exacto. Con humus riquísimo. Rosa. Con humus en bloque, que é un novo concepto que inventou Begoña. Sí, o que concepto. se podes lonchear como o salchichón. Ese humus. E poñelo encima do pan, así lonches. Sí, un argamasa. O cortador. Vas á charcutería e pides e ponme un humus de Begoña, 100 gramos de humus. Pero Que risa. isto te entino que vai moi rápido, vai queimar, Sí, sí. A ver si vai saltar o aceite. Parecen bolos de vento. Claro. Sí. Pero, mira, coller unha fermosa cor dourada xa non dou nin falao. Se estás nerviosa,
Estás nervioso. Que fue, que va, non estou nervioso. O que pasa é que depois non me dá tempo a montar o plato e marcho para casa... Fastidiado. Fastidiada. No, non marches fastidiado. No, non marcho. Nos axudamos, cho. Mira, aí vai. Non hai problema. Ahora, mira, estamos listos. E ahora... Vamos a sacar o Xa polo. está, Fran, Vamos a sacar por o favor. polo. Fran. Fran. Xa non teño papel tampouco. A ver, estás ben, dame papel, por favor, Joan, que me está poniendo nervioso xa a mí xa tamén. está. Aí está. Sacámoslo polo, venga. Sacamos o polo. Mira, este xa se empeza a facer. Ves. Mira, vistes como quedou? Sí, quedou Mira, como fixámoslo aquí suflaron, agora, ¿no? vistes como suflaron? Suflaron. Isto pos calamares queda espectacular, E pon os choquiños. Oh, Mira. pon os chocos é moi boa idea. Sí. Isto é un rebozado super fácil. Sí. É importante botarlle auga con gas porque mira como levanta, que rápido levanta, Vale. No, isto para o público de verdade, os rebozados de Begoña son bocado de Deus, Non me fagas a rosca ahora, No, é que mo dixo o director. Dixo-me a directora, di que están Falla moi boas rosca, os falla rebozados. rosca un pouco. Sí, bueno, pues veña. A ver un pouco. Vamos, listo. Isto está. Eu teño todo, vale? Eu teño todo xa. Xa está, Begoña ten todo, vale, pois. Vamos, espera un segundo. Isto é cousa miña, non me mandaron, Vamos ya, un aplauso de amor, Begoña, un aplauso de amor, Que día de Begoña, É maravillosa, mira as risas que nos dá, Begoña Vázquez. Vamos con Joan Quemeixeiras. Eu estou acabando, mira, listo. O teño listo aquí. Mira, a calada, saca deste, a calada, Joan. Non, fui montalo, nada máis. Joan Quemeixeiras, a calada. Só que fixemos agora, ti, que temos xa a emulsión que explicamos antes, simplemente botei a xema do ovo. Sin decir nada, aí calado, mientras estaba liando Begoña, E aquí é onde aliñamos todo. Aquí é onde está a maxia, sabe? Nesta emulsión é onde, joder, esto sabe de verdad. Vas a probarlo, Utilizaches o zume, o xugo dos pementos Os xugos dos e dos pementos ovos, asados, non? efectivamente, Claro. e logo aceite de oliva, un pouquiño de pimenta, Que rico. e logo, cando marquei o polvo, Sí. eso queda o maiar, Levantáchelo levanteino con un co pouquiño do vinagre que vamos a facer, Ole. que vamos a poñer aquí. Empratamos e listo para comer, sin máis. Moi ben, O aspecto, a verdade, é que a imaxe é moi chula, Pois sabe mellor. Sabe moi ben, sabe moi ben, xa veredes. Pois creo que chegou o momento de que vai a visitar ao público do Voltas co Prato a ver que nos conta Fita de Bueu. Vamos para lá co público do Voltas co Prato, ven. Cara, muy bueno. A ver, ó. A ver, ó. Ai, Dios mío. Fita, Dime, corazón. vaya situación agora, Vaya, tamén o dixo eu, porque está Vaya complicada situación. con Sí, bueno, un pouco. bueno. Ti que dis? Bueno, miro ben os dous, Míralos ben os dous. Miro ben. Sí. Ela ponlle todo cariño, todo amor. O que pasa que o mecanismo non lle funcionou ben. Non, a ver que inventa, porque esta é moi de inventar así a última hora, xa verás. Queres ir, Sí que é. queres ir así ao seu ladiño Sí, a ver se conseguimos que, bueno, que se tranquilice un pouco, polo sí, menos. efectivamente. Non, darlle un pouco de ánimo. apoio moral, Sí, sabes? sí, Un sí. ánimo, Un ánimo. un cariño, dicirlle tampouco pasa nada, Begoña. Non pasa nadiña. É que a todo o mundo que cociña lle gusta que quede ben as cousas. Eso Hombre, é así. claro, e máis si cociñas para moita xente. Claro, exactamente. E diante das cámaras. Claro. Vamos con ela, venga. Faino moi ben todos os días. Sí, faino moi ben. Vamos para ali, vamos con Begoña Vázquez. Venga, un aplauso. Para Fita, para Begoña tamén. Vamos para lá, vamos, por favor. Segurito te quemabas, si te lleva a Nueva York, A ver, seguro Begoña, que te ¿qué tal? quedabas. Aí que estamos, aí que estamos. A ver, como che vai? Ben, ao final aí que vai Ao todo. final vai, Sí, mira. sí. Vai indo. Boa pinta o polo. Sí. Unha boa tortilla aí, tes, Sí. Outra máis. De garbanzo. No, tes unhas ganas hoxe. Xa noite vou estudiar o repertorio meu, No, para mañá. no, a ver, quero lle recordar a xente que iso que está dervendo aí é un humus. Intentou facer un humus que doulle así un pouco, non, pastoso, Pero como digamos. que pastoso? Non Está de sei. maravilla. Pregúntoche. Non ter nin idea. Vale, por nada, xa non digo nada máis. Non digo nada máis. Fixo xenial, quedoulle de maravilla. Foi un espectáculo. Vamos. Ela mira que rico está. Sí, sí, sí. Bueno, non ter nin idea. Hai que probar. Mira, mira. Ahora montamos, mira. Mira que chulada. Ves? Poñamos os garbanciños así. Sí, señor. Aí. Ti... Non che chegou É cos así. garbanzos que lle metiches antes, que lle quero meter máis. É que de É garbanzo. unha ensalada de garbanzos. Vale, vale. Efectivamente. É unha ensalada de garbanzos. Mira, vou emplatar polo, por riba. super bonito, mira. Aí, agora vamos a botar unha picadiña así de cebola, cun pouquiño de ceboliño. Vamos a poñer un pouquiño de limón para aliñar. E vamos a terminar cun chisquiño de aceite de pimentón. Ole.
Pois, señoras e señores, temoslle que dar un super aplauso a Begoña, que a pesar de todo, a pesar do que sufriu, saca adiante o prato como fai sempre neste programa. Así que, ainda que eu me meta con ela, sabemos que Begoña é maravillosa. Vamos con Xoan que Meixeres, veña. A ver. Vamos para lá. Bueno, Xoan que aproveitou que estábamos moito con Begoña. Non, é que é o que tiña que facer. No, correcto, De todas correcto. formas, estuve aí cheirando, Correcto, todo o correcto. rato. Ole, ben. Estuve con Fufiño posto. Mirade pa aí o que ten Xoanqui, mira fito o que ten aí. O rollo está no aliño. É simplemente explicamos con dos pementos e despois con desglasado. Un aceite bo, botamos por riba para que quede espesiño, e así me encanta usar os trucos das aboas. Que rico. Que usaban a xema do ovo cocido para cando querían subir un pouquiño a salsa, media xema de ovo cocido, botabas e che quedaba todo un xeito natural con proteína moi rico. Que rico. Pois Así que- vamos a dar tamén un super aplauso a Xoan que Meixeiras. Moitas gracias. E agora sí, Vita, Un compromiso. por toda a familia, a extensa familia que tes, por toda a vila de Bueu, polas placeiras, vamos probar. Moitas gracias. Vamos. Vamos, no, gracias a ti por vir, aí á esquerda, por favor. Ai. Ai, ai. Non contaches cal é a túa legume favorita? A miña legume favorita. Sí, a jarabanzo, a fava, non sei. As favas, As favas, sí. As favas. Gústame Xusto que non lle gusta a Begoña, bicho. A Begoña, no, de verdade que non lle gusta nada a fava, Probo. Cando ti queires, muller, se queres ir probando, podes ir probando. E a xente da casa xa sabe que ten que chamar o a voltas co prato porque repartimos 50 euriños. Así que, por favor, chamade 881365536 que hai 50 euros para todos e todas vos agardando. Mentras proba... Cara, boa cara lle puxeche, Boa cara lle Es puxo. un obran tamén no tupper. Boa cara lle puxo. Que tal estás, Moi ben, Vázquez? moi ben. Sí. Sí. Prometo tirar eu esa máquina mismamente. Ahora mismo vou a coller... Escoita, que apuro pasaxe, Eu pensei que iba a mover, iba nada. É que eu dixen, hai algún momento no que vai sacar para arriba a vitrocerámica, No, me faltou, porque tiña ventosas e eu doulle para diante. Tiña ventosa dándolle aí a vitrocerámica xa estaba Bueno. mirando, mi madriña. Non había problema. Nós, mentras falamos, fixados que Fita, bocao non perde. Home, fai Home, ben. claro, teño Está que pa él, probar. Home, claro. Fíxenche todo o que che gustaba. Aí está Fita probando o hummus de Begoña Vázquez. Bueno, moi bueno. Dixo que moi bo. bueno. Nós, mentras Gracias. tanto, ainda non queremos saber o que opina, mentras tanto, imos repartir cartiños. Imos ir a Xove. Esperanza, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ai, ben. Ai, ben. Ahora mismo ben. Pero seguro que estás ben? Sí, hombre. Vale. Si ti me dis, eu Home, encantado. e non minto. Vale, moi ben. Que tal andades de tempo por aí, por Xove? Bueno, un pouco nublado. Bueno, eso pasa moito aí, verdad? Sí, moito. Pois veña, vamos coa pregunta de concurso, compañeros, levantada a pregunta, 50 euriños que poden ser para Esperanza de Xove. Vamos alá. De que parte da planta saen os legumes? A, da vaíña, B, da raíz ou C, da hipotenusa? Da vaina. Vale, moi ben, aí está, aplauso. 50 euriños que van para Esperanza de Xove, moi ben. Pois, Esperanza, moitísimos parabéns pelos 50 euros, xa sabes que este é a tua casa, podes vir cando queiras, vale? Vale, pues moitas gracias. Veña, un bico grande, gracias por chamar, chao. Igualmente para todos. Paloguiño, chao. Esta era a Esperanza de Xove que leva os 50 euriños e agora, Fita de Bueu, despois de probar, de alimentar seguramente moita xente na súa vida, Moitísimo. bisaboa, E creo que igual é a que primeira cociñar, bisaboa que ven ao programa, non sei, É tan nova. É tan nova. Nova non, Sí. Ai, non, estás como un arroz. Por raspa nova. Veña, vamos alá. A ver, están os Fita de dous Bueu. fabulosamente ben. Fago che pregunta. Jústame, sí, fai. Fai, pois. Fita de É Bueu. complicado. Está complicado, está nervioso. Está moi boa. Pero ten que escoller quen gaña, así que... Ponme aí atención, Jaime. Ponme aí atención. Aí está, vamos a poñer nerviosa a Fita de Bueu. Fita de Bueu, toda unha vida na praza. Ai, mi má. E agora está diante verdad. do reto máis difícil da súa vida. Criou fillos, netos e bisnetos. Pero se non voltas co prato ten que decidir se o hummus mazacote de Begoña Que ou malo se o eres. polvo fresquísimo de Xoan Camixeiras. Quen gañou a voltas co prato, Mira, Fita? o polvo está riquísimo, pero esta salsa encantoume. Bueno. Begoña Vázquez, arrasando. Arrasando Begoña Vázquez cando ninguén contaba.
señoras, señores. Nos marchamos, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao, bicos. Este cocote